E por que non? Con Carlos Tresandí. Bueno, o tema que logo din o salto á televisión moi pronto non foi difícil, non foi moi difícil, porque era unha televisión de 29 pulgadas. Tío, pon no chan, non levanta moito do chan. O salto non foi complicado. Di tú que era de tubo. E se non medías, cuidado, escordabas un pé. Pero bueno, o tema que, no, logo sí, no, sí que entrei na televisión, o primeiro que fixe foi un concurso, eu de concursante, obviamente, que eu presentaba Emilio Guillín, ti lembras, verdad, Carlos? Lembra. E na parte cómica estaba un chico que eu creo que vai pegar fuerte, un chico que non sei se sabedes quen é, pero un chico que eu creo que vai ter un futuro brutal, chámase, creo que, Touriñán. Eu creo que vai facer moitas cousas. Se non sabedes quen é o que en Fariña parten a cara en cada capítulo 6 ou 7 veces. Ese, sabedes xa, non? Ese Touriñán, sí. Bueno, o tema que aí estive, logo fixen outras cousas, pouquiñas cousas, bueno, fixen un programa de entrevistas que non o chegaron a emitir nunca, cousas que pasan. Eu creo que están esperando que morran os convidados para facer un póstumo. Bea Campos, xa hai que ir morrendo. Con cariño, no. Pero bueno, a etapa máis dourada, no, para mí foi en Luar. En Luar foi unha etapa dourada. Non sei de que vos rides. Non se pode insultar pola radio, non? Vale, sei de que vos rides. Bueno, pois nada, estaba aí con Carlos aquí, o vosso presentador favorito. Estaba con... O vosso presentador favorito, non? Que mentirosos son! Bueno, estaba Carlos, estaba Antón, un amigo noso e compañeiro. A última vez que estive en un lugar, vos la vou contar. Impresionante, Carlos lembrase. Bueno, o tema que tiñamos uns personaxes maravillosos eran Rosita e Cachorra. Que se dis Cachorra, parece que dis que lle das Cachorra. No, Cachorra era un nome... No, o sea, Cachorra. Eran dúas vacas. Dúas vacas, íbamos vestidos de vacas. Diste, eras tres? No, éramos Carlos e a Rosita, eu era Cachorra, e Antón, o gilipollas, cobraba. Era o máis listo de todos. Bueno, o tema que estábamos ali, nada, moi bonito todo, entón, dixeron, bueno, vai ser Miss Vaca, entón, porque non vides aí tal, e facedes así como varias intervencións, tal, entón dixemos, sí, veña, estamos enfadados ali porque vamos a sabotear o programa porque non nos deixan concursar en Miss Vaca, non? Entón, bueno, esta era a premisa, non? E na última intervención o tema era, desenchufábamos as luces do lugar, quedaba todo apagado, e un marchaba cara ao público, e cando se volvía a encender as luces, eu estaba coqueteando cun home que estivera no público, non? Isto era a premisa. Atención! Entón salía o vexo, o primeiro vexo, estábamos ali e tal, e o primeiro que vexo é Galloso que me fai aquí a este. E eu, bueno, pois nada, vou a por ese, non pasa nada. Non era o meu tipo, no, pero bueno. Digo, vou a por ese, a mí non fago asco cando me pagan, tamén é verdad. Bueno, o tema... No, isto quedou fatal cando me pagan. Bueno, da igual. Non vou contar a miña vida privada. Bueno, o tema, que apagamos as luces no sketch, eu marcho pa ali, e empezo ali a un poquinho, pois, ai, que ben, como me gusta, que ben o estou pasando, eu de vaca, ai, tal. Encéndense as luces. Eu vexo así polo rabillo do ollo o señor, que eu estaba de pé, cos tetos, cos tiñamos cosidos aquí nas gónadas, digamos, non? Por dicir nos collóns queda feo, non? Nas gónadas. Entón, vexo que ele está facendo un xestos moi obscenos coa súa man, a súa boca e un dos tetos que tiña eu cosir. Claro, vexo aquilo e digo, ai, Dios mío, mirei para arriba como non quero saber nada e dixen, ai, tal, e casi foi peor porque miras para arriba está gozando máis. E nada, acaba aí, puxeron un segundo do home facendo o xesto cortaron, plano general. E acabo o sketch aí, eu marchei dali, dixen, Dios mío de mi vida, aparece José Miguel, que era un guionista do programa, e dixen, que tal? Que asco. E digo, bueno, pois nada.